33 fotos que resumen unha vida en plenitude. Entre a autora e a protagonista das imaxes, a complicidade xurdiu a través da fotografía. Coñecéronse por mor da exposición que Miriam Vázquez presentou hai 2 anos no ULA. Ela estaba outra vez pois coa súa sexta etapa, co seu sexto tumor. Para min era unha persona que transmitía tanta alegría, tanta vitalidade, tanta enerxía que sentín pois ese impulso. Creo que resumimos moi ben eso que realmente queríamos, esa alegría e transmitir á xente que está con esta enfermidade que sí se pode levar con alegría e con positividade, sabendo que é moi difícil. Son lembranzas que van máis aló do seu sorriso eterno. A través desta obra, desta exposición, creo que se poden encontrar moitas cousas que te enseñan, bueno, novas formas de vivir, de aprender a ver as cousas e, sobre todo, a sorrir, que é o que ela facía con máis, vamos, era o que facía sempre, a todas horas. Durante meses, Inma compartiu con Miriam o seu día a día, o seu recuncho favorito na Mariña, en Reinante, o seu sitio favorito no hospital de día. Na sala de quimio, sempre procuraba, se había sitio, ir aquí a su sillón, al número 15, donde había siempre cobertura, y era su lugar preferido dentro de la sala de sesiones. Porque Miriam amaba a súa profesión. Graduouse en producción audiovisual na Escola da Deputación e compartía a súa experiencia a través do seu blog que dá mucha vida en as redes sociais. Por la expresión de Miriam, que supera ella con esa energía y esa vitalidad. Autora da exposición presentou 6 das instantáneas a un certame da Federación Española de Fotografía. Estou moi, moi orgullosa, moi contenta e creo que ela tamén o estaría. A mostra está aberta a todas as miradas ata o 4 de febreiro no edificio administrativo da Xunta en Lugo. Paga pena chegarse.